Primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta anterior. Algo que decir sobre a acta. A todo isto, bos días a todas e a todos. Entonces, votos a favor, votos en contra, abstencións non hai. Bueno, ti non votaxes, non? Vale. Está. Vale. O segundo punto da orde do día, ditame sobre acordo de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos, Post Plus Adicional 1/2025 da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os asuntos relativos á Economía e Facenda do luns 30 de decembro de 2024 emitiuse o seguinte ditame. Logo de ver as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, Post Plus 2025, logo de ver a circular da Diputación da Coruña sobre o asunto, na que se transmite que a achega provincial é de 97.827,45 euros, visto o informe da traballadora social, así como o informe da intervención sobre gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025, a Alcaldía, en virtude das facultades que ten otorgadas, propuxo a aprobación do dictame. Participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Post Plus Adicional 1/2025 da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais segundo se indica a continuación. A achega provincial é de 97.827,45 euros. A previsión de gastos do ano 2025 en gastos sociais extraordinarios é de 1.119.808, do que o importe solicitado é de 97.827,45 euros, como señalamos. En segundo lugar, comprometerse a facer constar a colaboración da Diputación da Coruña en toda a información, así como no seu caso na página web e nas redes sociais. Facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Moi bons días a todos e a todas. Ben, como xa dixemos na Comisión Informativa do Pleno, este é un post social, unha achega da Diputación da Coruña que a concelleira e supoñemos con beneplácito do alcalde, pois distribúe de tal maneira. Entendemos que é unha cuestión de trámite, podíamos distribuílo de diferente maneira seguramente se estuveramos no goberno, pero é unha cuestión, en todo caso, como digo, de xestión administrativa, co cal nos ímonos abster, entendendo que as partidas están ben e non hai ningún tipo de cuestión, porque, dende logo, hai que facer un esforzo bastante grande relativo sobre todo a axuda a dependencia, que estaremos agardando a como van a ser os pregos dese contrato administrativo, nada máis. Ten a palabra a vocera do PSOE, Pereira, ainda que non teñas votos, pero dicir algo. Concelleira. Bos días a todos e a todas. Pois si, efectivamente, traemos o post social, é un algo xe concordo con Talia, que a min tamén me gustaría distribuílo de outra maneira, pero ahora mesmo a axuda no fogar estános afogando os concellos, temos que destinar estas partidas nos destinamos basicamente a dos conceptos que fon a axuda no fogar e a reforzar os servicios sociais cunha técnica porque están saturados, o volumen de usuarios aumentou moitísimo e a axuda no fogar, pois, ahora mesmo
é un hándicap moi grande para as arcas municipais. Gustaríame ter feito programas máis innovadores, pero ahora mismo que toca pois é isto. Pola nosa parte, nada máis. Ten a palabra a vocera do Grupo Popular. Alcalde, non imos facer uso desta segunda quenda. Bueno, pois entón procedemos á votación do punto número 2, efectivamente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Seguimos. O terceiro punto da orde do día é dación de conta da corrección de erros do proxecto de mellora de pavimentación e seguridade vial na Avenida de América e outras Melide a Coruña, incluído na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Plus adicional. Bueno, aquí houbo un erro no proxecto que foi correxido. Entonces, con base ao sinalado na parte expositiva do dictame, o que se aproba é o proxecto denominado Proxecto de Mellora de Pavimentación e Seguridade Vial na Avenida da América e outras Melide a Coruña, asinado 18 de 2024 polo enxeñeiro agrónomo Jesús Espido Cárdenas, por importe de 182.864,43 euros, prazo de execución de 4 meses, incluído na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, debidamente correxido despois do requerimento realizado pola Diputación Provincial da Coruña a través da plataforma Subtel. Como é dación de conta, pasamos ao seguinte punto. O punto cuarto da orde do día é a toma de coñecemento da renuncia presentada por don Xesús Pereira López, concelleiro na Corporación Municipal de Melide, polo Bloque Nacionalista Galego. Logo de ver o escrito de rexistro de entrada número 5404 de data 18 de decembro de 2024, asinado por don Xesús Pereira López, mediante o que presenta a súa renuncia ao cargo de concelleiro da Corporación Municipal do Concello de Melide polo Bloque Nacionalista Galego, logo de ver o escrito de constancia da autenticidade da asinatura do escrito presentado o día 18 de decembro de 2024, número de rexistro 5404, asinado electrónicamente polo concelleiro que renuncia a secretaria municipal e co visto de prazo do alcalde de data 20 de decembro de 2024, logo de ver a providencia da alcaldía número 861 de data 20 de decembro de 2024 e asunto sobre solicitude de informe en relación á renuncia presentada por don Xesús Pereira López, concelleiro na Corporación Municipal de Melide polo Bloque Nacionalista Galego, logo de ver o informe da secretaria de referencia 2012-2024 e asunto renuncia ao cargo de concelleiro da Corporación Municipal de Melide do concelleiro do Bloque Nacionalista Galego Xesús Pereira López. O que se propón ao pleno pola alcaldía é, en primeiro lugar, tomar coñecemento da renuncia presentada por don Xesús Pereira López, co DNI que se sinala, membro do Bloque Nacionalista Galego, ao cargo de concelleiro na Corporación Municipal de Melide. Segundo, dar traslado deste acordo á Xunta Electoral Central para os efectos de proceder á substitución do cargo de concelleiro conforme ao disposto na Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral no seu artigo 182, sendo a xuízo desta corporación don Iván Combo López, do Bloque Nacionalista Galego, a persoa a quen corresponde cubrir a vacante por ser o candidato correspondente, atendendo a súa orde de colocación na lista de candidatos presentada polo Bloque Nacionalista Galego ás eleccións locais de 2023 e que figura no BOB número 82 de data 2 de maio de 2023. En terceiro lugar, recibida a comunicación da Xunta Electoral Central, a Corporación notificará á persoa interesada
candidato que corresponde cubrir a vacante producida á recepción da acreditación e solicitaráselle que presente a declaración de bens, actividades e incompatibilidades. Posteriormente, ante o Pleno, realizarase a toma de posesión do novo concelleiro da Corporación, formalizándose na mesma sesión os correspondentes xuramentos conforme á fórmula de toma de posesión prevista no artigo 1º do Real Decreto 707/1979 de 5 de abril, polo que se establece a fórmula de xuramento ou promesa en cargos e funcións públicas. Ben, se queres decir algo, xa. Non, evidentemente. Nada, dende o Grupo Popular, como compañeiro a Xesús Pereira, pois eso, agradecerlle sempre o respeto fora dos debates plenarios que teñen lugar nesta sede democrática do noso Concello, desexarlle no persoal todos os éxitos posibles, non tantos no político, pero eso, que lle queremos trasladar pois o noso respeto e que lle vaya todo o ben que queira el e que lle desexamos todos os éxitos posibles a nivel personal, menos en política, pero eso é a chanza que tamén lle dedico a Xesús coa confianza que nos temos. Moitas gracias e nada, moita sorte. Bueno, pois remiten, por exemplo, hai un ano e pico que me vexo de cabeza de lista do BNG, encantado, por respaldo da miña xente, pero teño que recoñecer que se me acumulaban as funcións. O tempo non me chegaba e hai outras funcións nas que é difícil de sustituirme. Falo na familia, bueno, nomeadamente tivemos en contratempo familiar que xa se lle comunicou no seu momento, en tempo real casi, que foi o día que tomei a decisión, no mes de xullo. Non hai maneira de sustituirme, e despois no traballo, polas razóns que sexa, teño unha especialización un tanto rara, por decirlo de alguma maneira, que tamén é prácticamente imposible sustituirme, e eu creo que podo contribuir moitísimo máis á sociedade desde esa faceta, pouco que me poida restar. E, bueno, sou consciente que a nivel de Melide, pois hai moita xente que pode desempeñar as funcións que eu estivo aquí a desempeñar, e nada, pois un agradecemento para a xente da corporación. O trato sempre foi bon, por non decir exquisito, e sobre todo merece, desde o meu punto de vista, tamén unha mención especial o que son os traballadores do Concello, polo menos coa xente que estuvo que revisar unha cousa que outra, que me sorprenderon para ben pola súa rapidez e eficacia, e, bueno, como non, para as persoas do meu entorno político que hoxe decidiron tamén acompañarme aquí, e nada, que nos seguimos vendo aí, pero desde logo, salvo que haxa unha cousa moi extravagante, aquí cerrase o que sería o meu ciclo na política. Non teño ningún outro tipo de aspiración máis que a ser de concelleiro base ou ir na lista, pechar unha lista ou algo así. Esas son as miñas aspiracións en política. Moitas gracias e vémonos.